O Concello de Ribeira segue a apostar polo control responsable do lixo coa posta en marcha da campaña Tita esa chave. Un dos primeiros pasos é a simplificación do sistema de apertura dos contedores marróns que xa están instalados nas rúas do municipio. Para iso, suplirá as actuais pechaduras de tarxeta electrónica por un sistema de chave mecánica, máis sinxelo de usar e cun custe de mantemento moito máis baixo. É unha campaña sobre o contenedor marrón que está facendo o Concello de Ribeira. A toda agora o contenedor abría cunha tarxeta electrónica, pero van mudar o xeito de acceder ao contenedor e a partir de agora van a pasar a funcionar con esta chave. Vale, iso porque parece ser que a tarxeta non funcionaba do modo correcto. Entón, para evitar estes problemas, a partir de agora vai ir coa chave. Entón, todo o mundo que queira participar, que se dirixa onde temos a carpa para vir a buscar a chave, porque igual nun tempo sí que segue o método da tarxeta funcionando, pero chegará un día en que non funcione, non? Entón, que se vaya acercando a xente aquí a buscar a súa chave e nada máis. Xa lle explicamos aquí como ten que proceder para botar as cousas no contenedor. Ademais da recollida da chave na carpa instalada na Rúa Peonil que o xoves trasladarase á Praza do Concello, ofrécese información sobre o sistema de recollida selectiva e os residuos orgánicos que deben depositarse nos colectores da fracción resto. Todo o que sexa restos de comida, froita, verdura, cáscaras de ovo, pozos de café, carne, peixe, arroz, pasta, todo o que sobre da comida pode ir neste contenedor, vale? Hai que botar as cousas nunha bolsa compostable, non vale unha bolsa de plástico, ten que ser unha bolsa compostable que se poida biodegradar, porque logo todo o que vai no contenedor transportase a unha planta de compostaxe. E se logo ali na planta de compostaxe teñen impropios tipo plásticos, metais, cousas que non deben ir neste contenedor, rexeitan o material e non se pode facer compost con isto. Entón, a idea é iso, con todos os residuos orgánicos facer compost e que por favor que non leven impropios. As familias que desexen solicitar a chave e sumarse á separación e reciclaxe dos residuos orgánicos poden facelo cubrindo un formulario na propia web municipal ribeira.gal. Durante o vindeiro mes de febreiro tamén se vai a levar a cabo unha campaña de información porta a porta aos grandes xeradores de residuos orgánicos, como son o sector hostaleiro e comercial, entre outros.